voluntaria da Biblioteca de Verín desde fai uns anos. Hoxe estamos aquí en Cabreiro A e vou vos mostrar un pouco este lugar porque ten tanta importancia e logo vou vos a contar un pouco. Este edificio que temos aquí é o antigo hotel balneario que foi creado a principios do século XX por Vázquez Gulías e arrinca dende esas escaleiras que van ata a porta dun establecemento luxoso e confortable e dos mellores daquela época. Este é un libro que podemos atopar na Biblioteca de Verín que nos trae información sobre as augas e lugares cercanos. Aquí, por exemplo, podemos ver unha imaxe de como era antigamente o manancial. Aquí podemos observar outra do principio da súa creación. Ten distintas imaxes do lugar, de como era antes e de como é agora. Este lugar tamén ten bastante importancia polas súas augas, como podemos ver, que son estas. Anos despois acometeuse o afianzamento do manantial e a mellora da captación da auga e construíuse unha burbulla de cristal, que é isto de aquí, que agora vamos a ver por dentro. Esta é a antiga burbulla de cristal dotada por diferentes villas pola que recorre a auga, que actualmente foi mellorada e convertida neste pabillón octogonal coñecido como o quiosco, co fin de agarimar a fonte e os seus usuarios. Podemos ver que está construído con un estilo modernista da época, decorado no seu interior con azulexos e distintos frescos que representan as estacións do ano. Por último, en 1906, decidiuse facer unha planta de envasado para poder levar a auga á casa e achegala alí a donde se desexe. Agora vou vos contar este conto titulado A cebra Camila, de Marisa Núñez e Óscar Villán. Alá, no cabo do mundo, no país donde o vento dá a volta, vivía unha pequena cebra chamada Camila. Esta é Camila. Como naquel lugar o vento era tan revirado, Camila tiña que andar con moito cuidado para non perder as súas vestiduras. A súa nai dicíalle sempre que non saíra de casa sen o cueiro e os tirantes, pero Camila cada día era máis grande e os tirantes e o cueiro empezaban a incomodala. Camila soñaba con deitarse na herba, sen aqueles trebellos axustados. Tamén soñaba que o vento a levaba a rolos polos campos. Un día, Camila saiu da casa, sen atender os consellos de súa nai. Que foi o que lle pasou? Pois que por arte do reviramento deixou de ser unha cebra listada a converterse en algo parecido a unha mula blanca, con camisola a rayas. Ao verse así branca e desfarrapada, Camila botouse a chorar. Camila chorou 7 chorares polas súas raias. Logo quedou pasmada mirando a unha serpe, que estaba a mudar a camisa. Por que choras? Preguntoulle a serpe. Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido, contestou ela saloucando. Achégate un pouco, dareiche un anel para que poñas nunha pata, dixo a serpe. Camila seguiu andando, cun anel nunha pata e un pouquiño menos de pena. Chorou 7 vaguas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada mirando un caracol, que tiña os cornos ao sol. Por que choras? Preguntou o caracol. Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido, dixo ela saloucando. Subirei no teu bandullo e farei ao redor unha listiña de prata que che irá que nin pintada. Camila seguiu camiñando, un anel nunha pata, unha listiña de prata e un pouquiño menos de pena. Como estaba preocupada, viñeronlle as ganas de chorar e botou 5 vaguas. Logo quedou pasmada, contando as cores do arco da vella. Por que choras? Preguntou o arco da vella. Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido, contestou ela saloucando. Achégate un pouco, botareiche un remendo azul fresquiño como a seda. Camila seguiu andando, un anel nunha pata, unha listiña de prata e un lindo remendo azul, e un pouquiño menos de pena. Chorou 4 vaguas, máis polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada mirando a unha araña
que estaba a tecer un pano. Por que choras? Preguntoulle a araña. Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido, contestou Saloucano. Achégate un pouco, tecereiche unha arañeira de tule e o teu traxe será máis elegante. Camila botou a andar de novo. Un anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tule e un pouquiño menos de pena. Choromicou 3 bágoas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada, escoitando unha chicharra que estaba tocando unha melodía. Por que choras? Preguntoulle a chicharra. Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido, dixo ela saloucando. Achégate un pouco, dareiche unha corda do meu violín e terás un aire musical. Camila seguiu andando, cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul e unha arañeira de tule, unha corda de violín e un pouquiño menos de pena. Case chegando a casa chorou 2 bágoas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada mirando para unha oca que coxeaba dun pé, porque lle mancaba un botín, mirando a oca. Por que choras? Preguntoulle a oca. Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido, contestou ela saloucando. Achégate un pouco. Atareiche no lombo unha mallo de botín e iremos as 2 moito mellor. A oca marchou feliz, descalza do pé que tiña machucado. Camila xa levaba andando moito tempo e por fin chegou á súa casa, cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tule, unha corda de violín e unha mallo de botín, e case nada de pena. A nai Cebra estaba sentada na porta. Cando Camila se chegou a ela, aínda tiña unha bágoa esbarándolle polo olliño. Onde te metiches, Camila? Non te atopaba. O vento... Escoita, Camila, xa estás moi grande, así que vai sendo hora de esquecer os tirantes e o cueiro. Ao decatarse da bágoa que lle esvaraba dun ollo, a nai consolouna. Non chores, fíxenche das miñas crinas unha fita moi longa para adornar a túa melena. Camila, que xa medrara unha cuarta, púxose nas puntas das pezuñas e deulle a súa nai un abrazo moi grande, sen cueros e sen tirantes. Estirouse toda para lucirse mellor e para que a súa nai a vise ben. Un anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tule, unha mallo de botín, unha fita na melena e sen nadiña de pena. Mirándoa. E colorín colorado, este conto xa está rematado.